Ben, pois, moi bo día. Señor Feijóo, toman as rúas as persoas pensionistas, as e os traballadores da xustiza, a cidadanía en defensa da sanidade pública e as mulleres que reclamamos igualdade real. Mulleres que mañá estamos convocadas a unha folga internacional. E recálcolle o de internacional para ver se se baixa dese delirante argumento de que a convocatoria de folga é unha conspiración elitista contra o Partido Popular. Está convocada en 40 países. Eu sinto ter que decirlle ao señor Feijóo, pero é que o mundo non xira arredor do seu nariz. Este domingo fixo vostede ante Jordi Évole a mesma pregunta que me facía a min no pasado pleno. Por que agora unha folga de mulleres? Pois permítame que lle responda a esa pregunta, porque a resposta é moi clara. Porque nos sobran os motivos e porque nos dá a gana. Non temos que pedir permiso para defender os dereitos das mulleres. E quero refrescarlle algúns dos motivos. Cada día hai 15 denuncias por violencia machista. Cada semana unha denuncia por violación. Cada ano hai 60 mulleres que son asasinadas. Pero temos máis motivos. Cobramos 4.513 euros menos por facer o mesmo traballo. É dicir, traballamos 40 días gratis. E no caso das galegas é peor, porque cobramos uns dos salarios máis baixos do Estado. A conciliación é unha carreira de obstáculos para a maioría das mulleres. Mulleres que teñen dobre xornada, na casa e no traballo, para que logo nos veñan as ministras do Partido Popular a decirnos que o que se necesitan son folgas á xaponesa. Pero hai outra pregunta que tamén é moi importante e é que aportou o PP durante 30 anos, vostede como presidente durante estes últimos 10 anos? Pois mire, en primeiro lugar, o incumprimento da Lei de Igualdade e da Lei contra a Violencia de Xénero. En segundo lugar, cero medidas para combatir a brecha salarial. Mesmo a Xunta está subvencionando a empresas sancionadas por discriminación salarial. En terceiro lugar, recortar políticas de igualdade, recortar fondos en políticas de igualdade e de conciliación. E temos a traballadoras da Xunta que teñen que ir aos xulgados para reclamar os seus dereitos de conciliación. E, por suposto, vostede aplaudiu e executou todas as políticas de recortes de servizos públicos e que condenan a precariedade a miles de persoas. E o último, pois xa é ese hit da alcaldesa de Mos que ahora nos di que a solución á discriminación das mulleres é levar os fillos ao traballo. O que se necesitan son escolas infantís e non ocurrencias e descalificacións deste tipo. O BNG apoia a folga de mulleres, claro que sí. E tamén temos propostas para combatir a discriminación. Primeira proposta, impulsar unha lei galega pola igualdade salarial e sancións para que as empresas que discriminen as mulleres e incumplan o principio de igual traballo, igual salario. Segunda proposta, excluir da contratación pública a empresas condenadas por discriminar as mulleres. Terceira proposta, suprimir as subvencións aos centros de ensino que segregan os nenos e as nenas. E cuarta proposta, impulsar unha valedoría da igualdade similar ás que teñen os países nórdicos para poñer en marcha máis mecanismos para defender as mulleres. E por iso pregúntolle, señor Feijóo, se vai vostede sumarse a estas propostas que lle facemos ou simplemente vai seguir preguntándose por que agora unha folga de mulleres. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, o certo é que as súas argumentacións neste tema cada vez son máis delirantes. Agora unha folga é boa ou mala en función de se apoian ou non en Portugal. Esa é a referencia que ten o presidente da Xunta para falar dun problema que está no corazón deste país e que vimos como se expresou con contundencia o pasado domingo en Vigo, miles de mulleres nas rúas que se están dicindo que non as escoitan e que non están de acordo coas súas políticas. E, evidentemente, ninguén utiliza as mulleres, porque as mulleres somos maiores de idade para ter criterio e, desde logo, ese argumento da manipulación é un argumento que ofende a nosa dignidade e que é un argumento bastante paternalista, señor Feijóo.
E nós, efectivamente, vimos aquí a falar en serio. E non é serio que vostede, despois dunha crise na que as mulleres perdemos máis dun 9,3% da nosa capacidade adquisitiva, con unha pérdida de emprego brutal, cunha precariedade fortísima, veña aquí a decirnos que estamos mellor que antes. E mire, que vostede, que é membro do Partido Popular, que leva 30 anos gobernando neste país, nos diga que o déficit de servizos públicos é do bipartito, de verdade, que non deixa de ser unha emenda á totalidade dos problemas que xeneran as políticas conservadoras do Partido Popular. E xa llo dixen, dígame cantas escolas infantís licitou vostede. 0 escolas infantís licitou vostede, señor Feijóo, porque había unha programación feita polo bipartito, e o único que fixeron foi executar o que estaba programado e paralizar o desenvolvemento de servizos públicos. Dixo vostede que eu non lle fixera propostas. En fin, entendo que non escoita, señor Feijóo, porque lle fixen 4 propostas moi concretas. Dígame vostede se está ou non de acordo con elas. Primeira proposta, impulsar unha lei galega por a igualdade salarial e sancionar as empresas que incumpran o principio de igual salario, igual traballo. Está de acordo, sí ou non? Segunda proposta, excluamos das axudas públicas as empresas que incumplen cos dereitos das mulleres. Está vostede de acordo, sí ou non? Terceira proposta, poñamos en marcha a coeducación no sistema educativo, suprima os concertos educativos que segregan os nenos e as nenas. Está de acordo, sí ou non, señor Feijóo? E, por último, cuarta proposta, unha valeduría da igualdade para que as mulleres teñan alguén que tire por elas e que loite contra as discriminacións, sí ou non, señor Feijóo, e que estamos falando de propostas para que realmente avancemos en igualdade. Porque, mire, é evidente que esta folga do 8 de marzo os está poñendo moi nerviosos no Partido Popular. E ponos moi nerviosos porque ven que hai un antes e un despois e que, desde logo, como decía Begoña Camaño, estamos nun tempo novo, nun tempo de feminismo. E creo que iso é o que realmente lle preocupa ao Partido Popular. A nos gustaríanos, señor Feijóo, que vostede, en vez de vir aquí a descalificar unha convocatoria de folga e intentar descalificar a quen apoiamos as mulleres que están na rúa dicindo que non as escoitan, que nos diga se está ou non de acordo coas propostas que nos temos, á vista de que o único que ten son descalificacións. Moitas gracias.